Veña, ímonos poñer mans á obra. Non esquezas poñer o mandil para non manchar a roupa e traballar con comodidade. Xa lavaches as mans? Lembra facelo sempre antes de poñerte a cociñar. Toma nota dos ingredientes e utensilios que necesitas. Se preparas todo de antemán, será moi fácil seguir a receita paso a paso. Lembra pedir axuda a un adulto para acender e apagar o lume ou o forno e para usar aparellos eléctricos como o bateador. Trapos e manoplas poden ser os teus grandes aliados para suxeitar as cousas quentes e tamén para limpar. Lava todo o que vayas usando a medida que realices a receita. Así non se acumularán os pratos suxos e será máis fácil limpar despois. Hoxe temos un prato para que te luzas. Cordón bleu de pescada. Que é o que necesitas? Pois ter ben a man unha tixola, unha táboa para cortar, un coitelo, 3 cuncos para empanar, 4 escarbadentes e papel de cociña. E estes son os ingredientes que vas precisar. Toma nota. 4 filetes de pescada grandes sen espiña nin pel, 4 rebanadas de xamón serrano, 4 rebanadas de queixo, 2 ovos, sal, fariña, pan relado e aceite para fritir. Xa o tes todo? Comezamos! Primeiro, estende o filete nunha táboa, bótalle sal, coloca o xamón e o queixo por enriba e dobra pola metade cubrindo o xamón e o queixo para que quede en forma de bocadillo. É como facer unha manualidade. Agora pasa un escarbadentes dun lado a outro para que non se separe e reboza en fariña, ovo e pan relado por todos os seus lados. Que non lle falte por ningún sitio. A continuación, frite en abundante aceite e escorre sobre o papel de cociña o exceso de graxa. Xa sabes, pide axuda. Se tes un bo xamón e un bo queixo galego, o resultado será exquisito. Bo proveito!